Na Costa da Morte, terra de naufraxios e lendas, eríxese unha casa que agocha unha historia arrepiante. Unha historia real, documentada pola Igrexa e a prensa de hai máis dun século. Esta é a historia da Casa do Demo. Estamos en San Fiz de Anllóns, unha pequena aldea de Ponteceso, a finais do ano 1899. Na casa de Juliana, unha anciá viúva, comezan a suceder fenómenos inexplicables. Ao espertar, atopa os mobles cambiados de sitio, os ovos baleiros e escoita ruídos sinistros sen orixe aparente. Pero o que comezou como un misterio, pronto se converteu nun pesadelo. Chovían pedras dentro da casa. Garras invisibles rabuñaban e golpeaban a Juliana, e unha forza invisible arrastraba polos cabelos. A súa neta, María, que vivía con ela, tamén comezou a sufrir os ataques. Desesperada, Juliana acudiu ao párroco, Joan Antonio. O cura, incrédulo ao principio, visitou a casa e foi testemuña directa dos feitos. Obxectos que voaban, patacas que formaban pirámides e se mantiñan en equilibrio. Convencido de que aquilo era obra do demo, informou o arcebispo de Santiago, Martín. A Igrexa abriu unha investigación oficial. Ante notario, declararon as vítimas, o xuíz municipal e o farmacéutico de Ponteceso, Severiano. O farmacéutico, un home de ciencia, marcou pedras cunha cruz e viu como desaparecían e reaparecían noutros lugares da casa. Mesmo viu un cesto cheo de patacas boca abaixo, sen tapa, e sen que caesen. Os ataques volvéronse máis violentos. Unha corda apareceu do nada e tentou esganar a María. A noticia estendeuse por toda a comarca e a casa foi bautizada como a Casa do Demo. A prensa da época fíxose co do suceso, considerando o primeiro caso de poltergeist documentado en España. O arcebispado autorizou o uso de exorcismos e todos os remedios da Igrexa. Pero os fenómenos non cesaron. Juliana e María víronse obrigadas a abandonar a casa. Juliana morreu ao pouco tempo e María emigrou a América, onde se lle perdeu a pista para sempre. Coa casa baleira, o demo pareceu perder o interese. A vivenda quedou abandonada durante 100 anos. Ata que foi restaurada polo biólogo Xavier e convertida nunha casa de turismo rural. Hoxe, a Casa do Demo é un lugar de paz. Os seus hóspedes falan de tranquilidade, de alma e de historia. Ninguén reportou actividade paranormal. Pero a súa historia segue a fascinar a quen a coñece. Unha historia que nos lembra que, en Galicia, o misterio e a lenda sempre están presentes. Que baixo a pedra e a néboa desta terra, agóchanse segredos que o tempo non consegue borrar.